Ola, bos días. Somos Alberto e Antí e volvemos un día máis que a sección Non se estresen. Hoxe, como está moi de actualidade, vamos a falar do consentimento. Debido a unhas declaracións de certa persona de un partido cuyo nombre non puedo acordarme, creo que ese partido empezaba por P e acababa por P ou algo así, pero tampouco me fagades moito caso, vale? Nas que dixo algo así, como, que pasa, que tú cuando mantienes relaciones homosexuales estás todo el rato dicendo sí, sí, si no es no, es sí, si es sí, es no. Bueno, a ver, ten en conta que isto é unha reproducción, pode ser que las palabras no hablen fielmente de los hechos, ¿no? Pero bueno, facedes vos unha idea, non? Nos ahora vamos vos a facer unha metáfora para que entendades por que é tan importante ter claro nunha relación sexual o consentimento das dúas partes. Vos imaginades que estades nas rebaixas de Brand e dices, buah, fai me falta unha chaquetilla, vou ir hasta o Zara. Pero a ver se hai algo que me mola. Entrades, vedes unha chaqueta super chula e tal, colledela, xusto a 38, dos a talla, un color negro, un color bonito que pega con todo, e vades a probala. Resulta que vos queda cojonuda. Mítico que che queda como un guante que dis, esto cando Mancio Ortega empezou a producción, fixo pensando en mí. Fixo pensando en mí. Vale, tú collela, miras o precio e dis, buah, está de rebaixas, pero está un pouco cara, vou a comprar igual, que hai que darse un capricho. Chegas a cola, hai bastante cola, pero tú xa vas na mitad e de repente dís, buah, e se non a poño, isto pasaría vos moito, porque é moi cara e o mellor teño ali pudríndose no armario. Bueno, mellor vou na deixar. Ora, imaginade vos como se pondría a chaqueta, buah, eres de lo peor. O sea, que de repente te gusto e ora, ya non te molo, ya non me vas a poner. Eres un calentafilas, pero de que vas, tío? De que vas? O sea que ora ya non me pones. Bueno, pois para que vexades que con este ejemplo tan absurdo, porque é un ejemplo absurdo, non? Nunha tienda e facendo con roupa, tedes claro que é unha tontería que che chamen calientafilas por non coller unha peza de roupa. E por que temos que chamarlle as persoas calientapollas ou chicas microondas, no caso das mulleres, vale? Cando deciden que queren parar e non continuar. Por que? Non cremos que cada persona ten dereito a opinar sobre o seu propio corpo e sobre a súa propia liberdade sexual. O mellor, xa se dará noutra ocasión, ou simplemente pensou no mellor, ou calquera cousa. O que temos que ter claro é que temos que respetar as opinións do resto das personas cas que estamos, así como o resto das personas teñen que vir que respetar as nosas. Se tedes algunha pregunta ou queredes facernos algunha aportación, deixade abaixo nos comentarios. Esperamos que vos gustara este vídeo. Se vos gustou, dadle a like e compartídenos.